Boa tarde a todos e a todas. Grazas por vir a este coloquio, a esta charla que podemos definir xa como unha caravana humanitaria que está recorrendo toda Galicia e que hoxe nos trae a Vigo para falar dunha crise humanitaria que se está sucedendo hoxe sen precedentes, pero que ten, como acabamos de ver, un pasado moi recente e que nos leva golpeando as retinas e as conciencias desde hai bastantes anos. Eu son Xavier Ron, son membro de Esquerda Unida, son deputado da Alternativa Galega de Esquerda no Parlamento de Galicia. Nesta mesa imos falar tres persoas. Comezarei eu falando un pouco do que vichedes aquí, do documental, e sobre todo da sentenza exculpatoria de toda a responsabilidade que se produciu o 15 de outubro de 2015. Falarvos un pouco desa sentenza porque indica claramente e nos fai cuestionar se estamos realmente nun estado de dereito onde se respecten as liberdades e os dereitos humanos. En segundo lugar, falará Miguel Fernández, voceiro do Foro Galego de Inmigración, que ademais durante a súa intervención aproveitaremos un dos momentos para proxectar outro breve documental, grabación de 2 minutos moi impactante, que indica tamén, incide un pouco na vulneración permanente de dereitos que moitas veces non se ve porque os medios silencian. E en terceiro lugar, Nour Al-Hussein, non sei se o dixen ben, agardo que sí, máis ou menos, que é unha compañeira activista politóloga galego-siria, se non me equivoco, e que nos falará desde a súa perspectiva precisamente do que hoxe máis nos está golpeando, que é a traxedia que está vivindo as persoas refugiadas no perímetro na fronteira europea, sobre todo a raíz do tratado entre a Unión Europea e Turquía. Por a miña banda, por lo tanto, comezo, vou procurar non estenderme moito, que xa me dixeron aquí versión reducida, temos dúas versións en función dos tempos, e hoxe vou procurar manexar a versión reducida. E a verdade é que a sentenza, para nós, vergoñenta, absolutamente vergoñenta, que se dá no xulgado de primeira instancia de instrucción número 6 de Ceuta, o 15 de outubro de 2015, que é unha sentenza que exculpa de forma total e absoluta e, polo tanto, pide o sobreseimento provisional da causa. Nesta causa están en xogo varios dereitos conculcados, como acabamos de ver, e veremos tamén que se fixo con mentiras. No propio auto lerei algunhas partes que simplemente con contrastar co que puidechedes observar nos 10 minutos de vídeo e coas propias declaracións da Garda Civil no vídeo, pois demostran que asistimos a unha enorme mentira que intenta ocultar a realidade. Sen máis, esa é a primeira causa, é dicir, os homicidios, o asasinato, inda que o documental lógicamente fala de muertes en Ceuta, para nós realmente son homicidios. 15 persoas morreron o día 6 de febreiro de 2014 entre as 7:30 da mañá e as 9:30 da mañá. Foi cando se produciu todos os acontecementos que o Ministerio do Interior intentou negar e cambiando 3 veces a súa versión para ao final aceptar que efectivamente se producira o uso de medios para nós desproporcionados de material de antidisturbios, pelotas de goma, botes de fume, disparos, os flotadores, que eles permanentemente negaban e ao final tiveron que admitir. Deuse, por tanto, homicidio, lesións imprudentes, delito de prevaricación, que son as tres causas que a ONG, que vou ler como se chama directamente do auto, para non cometer erros, a ONG Camiñando Fronteras, que fixo un informe denominado Análisis de Hechos y Recopilación de Testimonios de la tragedia que tuvo lugar el 6 de febrero de 2014 en la zona fronteriza de Ceuta. Esta ONG fixo un traballo brutal de recollida e sistematización do que ali acontecera para precisamente acusar a Garda Civil de ter cometido eses asasinatos.
Esa é unha das causas. E outra que figura tamén rexeitada neste sobresemento parcial é a devolución en quente, a expulsión colectiva sen ningún tipo de dereitos e sen poder facerse efectiva a tutela judicial de 23 persoas migrantes que foron, simplemente, entraron en España, pero o que fixo a Garda Civil foi devolveras de forma inmediata a Marrocos, por tanto, vulnerando, ademais, todos os tratados internacionais. Seguramente non podrá falar disso máis adiante, seguramente non falará. Ben, por lo tanto, que sucede nesta sentenza? Pois sucede que a xuiz o que fai é intentar desacreditar completamente e ao longo de todo o seu argumentario o traballo realizado polo ONG. Intenta desacreditar, ademais, as propias entrevistas das persoas migrantes que, lóxicamente, di a xuiz, que non aparecen identificadas, son anónimas. Home, habría que preguntarse que persoa, despois de sufrir o que sufreu, vai aparecer o seu nome e apelidos e a súa cara para ser sinalada precisamente como unha diana que ademais está denunciando un feito delictivo, non? É dicir, por lo tanto, é absolutamente lógico que as grabacións sexan anónimas para precisamente protexerse. A xuiz ataca o tipo de discurso e chega a dicir, ao longo das 28 entrevistas que ofrece a ONG na causa, e chega a dicir que non existe un discurso conversacional continuo, sino fragmentado. Home, é lógico, as persoas están emocionadas, moitas non saben o millón ni siquiera español, outras defendese noutra lingua, e aparte é lógico que o discurso non sexa fragmentado, pero eu pregúntome cando un tipo de discurso foi un argumento judicial, un argumento penal. É dicir, falar de forma determinada non pode significar unha proba, polo menos o nos entender. Ao longo, seguimos, contrapón a veracidade da acusación cando expresa, por exemplo, que o efectos do gas lacrimóxeno chega a dicir na propia sentenza que os gases lacrimóxenos non poden provocar mareos, que non teñen un efecto de pánico. E nos preguntamos, se nos aquí agora mesmo botan un bote de fume ou un gas lacrimóxeno, que non pasaría? Levantaríamos correndo, alborotados e alborotadas, e intentaríamos sair dun espazo estreito onde, ademais, non veríamos e tenderíamos a estar afogados, sin poder respirar. De forma constante tamén o que quere facer a xuicio fai é descargar as culpas sobre a policía marroquí. É unha forma de exculpar tamén a Garda Civil española, mas, como vimos aquí, claramente se identifica que é a Garda Civil a que estaba en primeiro lugar no lugar dos feitos e que a marroquí chega despois. Pero hai acontecementos que realmente indignan. Un deles ten que ver, por exemplo, cos 8 atestados sobre lesións que, efectivamente, todas as persoas, e mesmo vimos algunha imaxe, certifican que teñen lesións, golpes na faciana, no cráneo, feridas, contusións, por exemplo, herida en fase de cicatrización, morfología en semiluna con bordes equimóticos, irritacións de mucosa ocular e de vías respiratorias, etc. E fala dos 8 lesionados que ofrecen, eso, algúns moi graves, como unha persoa que tiña totalmente o ollo deformado por un golpe que intentan como degradar, no sentido de decir que non foi provocada por un gomazo, sino por un bote posiblemente de Coca-Cola. E entón a conclusión dos 8 feridos é que non se pode demostrar que as lesións sexan do 6 de febreiro. Despois de pasar repaso a todo iso, vemos que a sentenza nesta parte di que non se pode garantir que as lesións que existen sexan do 6 de febreiro. Pero iso é indignante, porque, como digo, por la sola exposición a los botes de humo uno non se marea. Bueno, podemos entender que para nós entender iso é falso, podémonos marear. Lóxicamente non todas as persoas responden igual, pero a parte onde se demostra a mentira máis flagrante é cando se analizan
os 5 cadáveres que se recuperaron do mar. No informe, chérase a dicir que os cadáveres recupéranse entre o 8 de febreiro e o 15 de febreiro. Aparecen os 5 corpos. Pero non obstante, como podemos ver no vídeo, no propio momento da represión por parte da Garda Civil morren 2 persoas e recóllese 2 corpos. E a propia Garda Civil o di na Radio 1. Hai 2 corpos, e vese nas imaxes que os propios compañeros levan eses corpos. Por lo tanto, algo está fallando xa de saída, porque sitúase que o primeiro corpo dátase no 8 de febreiro, o segundo no 12 de febreiro, o terceiro no 13, o cuarto e o quinto no 15 de febreiro, e, por lo tanto, todas son mortes violentas accidentais, pero, conclusión, non se pode afirmar que os falecementos se producisen o 6 de febreiro. Está claro que aquí toda a estrutura estáse protexendo a sí mesma para exculpar a realidade dos feitos, e que a Garda Civil disparou e que se produciron 2 mortes, cando menos, nese momento, e que logo, efectivamente, sí se puderon recuperar os corpos do mar, porque o mar vai devolvendo os corpos, e, lógicamente, os devolve máis accidentados. Ben, pero no mesmo momento había, por cando menos, 2 corpos de persoas asasinadas, e hai que dicirlo así, e que a morte violenta se produciu porque non se socorreron a esas persoas, sino que se reprimiron, que se deixaron afogar no mar. Non houve, por lo tanto, omisión de socorro, vulneración grave dos dereitos que consignan os tratados internacionais. A sentenza sigue, lógicamente, despois de justificar a través dos informes forenses que todas as feridas non se poden demostrar que sexan causadas por 6 de febreiro nos propios corpos, pois sigue para, por exemplo, con respecto os elementos usados pola Garda Civil, di que ningún atisbo de uso imprudente de material antidisturbios se pode constatar a raíz de todo o acontecido. E logo tamén, con respecto aos 23 inmigrantes, persoas migrantes, devoltas de forma inmediata e de forma sin atender os seus dereitos de tutela judicial, porque a lei de inmigración, incluso unha lei de inmigración tan restrictiva como a que temos, di que en canto entran en territorio español debemos atendelas. Pero claro, que sucedeu neste tempo recente? Apareceu a disposición adicional 10ª na Lei de Seguridade Cidadá, que nós chamamos Lei Mordaza, onde se di e se intenta legalizar a devolución colectiva de persoas que entran en Ceuta e Melilla e se devolven de forma apresurada e sin atender a ningún tipo de dereitos humanos cara a Marrocos. E usa a xuíz esa disposición adicional 10ª precisamente para justificar que as 23 persoas se devolveron conforme á legalidade. Para calquera persoa, de verdade, eu animo, isto figura en internet, que é o que ten, que ás veces podemos acceder a cousas que realmente nos poñen os pelos de punta, e, polo tanto, esta sentenza o que ven a demostrar é como o aparello represor se protexe a sí mesmo e como os dereitos humanos son, hoxe en día, esnaquizados de forma absoluta. Aquí falamos de persoas migrantes que intentaban entrar no que nós coñecemos como Europa, a Europa que nos proxectamos en algún momento como a Europa dos valores, a Europa que queremos nós, da esquerda, que é a Europa dos valores da humanidade, da fraternidade, da solidaridade, do internacionalismo. Esa Europa que eles ven como, lógicamente, a Europa que pode permitir ter un horizonte de vida, esa Europa, de forma estrutural, foi creando unha fronteira, un búnker, foise bunkerizando ao longo destes 15 anos, cando menos, por situarnos desde o ano 2000, e foi creando toda unha serie de policías. Por exemplo, podemos dicir hoxe a Frontex, que é a que se encarga de velar pola seguridade nos mares,
agora mesmo está inmersa nunha operación que se chama Operación Tritón, que ven a sustituir a Operación Mare Nostrum. A Operación Mare Nostrum tiña o encargo de velar por salvar as persoas que estaban pedindo socorro no mar. A Operación Tritón só ten unha misión de vixianza, nada máis. Os corpos seguen caendo no mar. No 2015 morreron máis de 3.700 persoas no mar Mediterráneo. No que levamos de ano, 400 persoas. E no mar Exeo, que afecta directamente a zona de paso dos que veñen van de Turquía cara a Grecia, a OTAN instalou 5 navíos e 10 fragatas. E chámalle para separar, porque quero que quede claro que isto é unha cuestión estrutural de Europa co tema migratorio, cos migrantes. E chámalle a esa operación a OTAN, desde o punto de vista militar, misión contra a inmigración irregular. É dicir, este é o enfoque. E dentro dese enfoque, de forma interesada, pois métense os dereitos das persoas refugiadas. Porque unha persoa refugiada, polo mero feito de sair dun país en guerra, xa ten dereitos. Pero esa parte vai a traballar despois Nur. Eu agora cedo a palabra a Miguel Fernández, do Foro Voceiro do Foro Galego de Inmigración, e logo, se no turno de preguntas hai algo, alguna curiosidade que podamos solventar desde este punto de vista, pois estaremos contentos de facerlo. Hola, boa tarde. Bueno, moitas grazas por estar aquí, tamén por convidarnos a nos a participar nesta campaña ou nesta xira presentando un pouco este documental. Bueno, eu como creo que se trata de facer algo de videoforum, digo así en principio que, bueno, non sei se vixites ben o documental, pero vendo un pouco ben este documental hai dúas cousas moi claras, non? Que hai unhas persoas que se están afogando no mar e hai uns policías, unha Guardia Civil española que en vez de salvarlos ou intentar salvarlos, que é lo normal que supoño que cualquier persona ten que facer, les dispara. Eso se ve aí. En vez de ayudar a salvarlos, que é normal cando vemos a unha persona que se está afogando, les dispara a Guardia Civil. E logo se ve que entran en territorio español e salen por unha verxa e regresan, os fan regresar a territorio marroquí, con lo cual é unha devolución das que se chamaban en quente, que por certo en ese momento non eran legales, porque é verdade que logo houve algún cambio legislativo, pero nese momento eran legales. Eu digo sempre que resulta asombroso que despois de ver este vídeo que podemos ver todos, tamén o ministro do Interior non fora capaz por lo menos de dimitir. Xa non digo así moito, non? Ni responsabilidades penales ni nada deso, pero por lo menos dimitir, non? En realidad non pasou nada, non? Despois hubo unha... bueno, a pesar de que hubo un esforzo moi importante das ONGs, por certo, para presentar este tipo de recursos e para forzar que se investigara isto, ao final o resultado, pois como se acaba de explicar Ron, pois foi bastante decepcionante unha vez máis, non? Que eu creo que é unha das primeiras veces en que por lo menos hubo algún mando da Guardia Civil que estuvo imputado nisto, e bueno, tamén ten o seu valor iso, non? Entón, bueno, hoxe estamos un pouco igual confundidos, non? Porque estamos falando aquí de inmigración destas mortes, o gran tema para os medios de comunicación ahora son os refugiados, non? As persoas refugiadas. Entón, aquí un pouco desde o Foro Galego de Inmigración, o que estamos traballando tamén no tema dos refugiados, porque de feito sí que quería
e deciros que mañá, bueno, imos celebrar unha xuntanza en Santiago, Compostela, mañá pola tarde, a partir das 7, no centro social, no barrio de Fontiñas, e estamos intentando artellar aí algo que chamamos unha rede galega en defensa das persoas refugiadas, que, bueno, eu creo que están convidados incluso a participar, porque estamos vendo que hai moitas iniciativas en torno ao tema dos refugiados, das persoas refugiadas, hai iniciativas, pois, a maior parte positivas, a veces non tan positivas incluso, pero bueno, que hai unha movilización social en torno a eso, e creemos que convén de alguna manera tamén artellar eso, articular eso, e ainda que casi non debía decirlo así, porque ainda non está confirmado de todo, pero sí contade que estamos intentando preparar unha movilización así importante, unha manifestación grande nacional en Compostela para o día 24 de abril, que non queda tan longe, pero o domingo 24 de abril, non? Porque realmente este tema é flagrante, e o que estamos vendo nas imágenes pois é un pouco o mismo que vimos, o que acabamos de ver nese vídeo na playa de Ceuta, non? Digo que estamos traballando aí, pero que realmente a nos o que nos preocupa, o que nos preocupaba e o que nos sigue preocupando fundamentalmente é a situación das persoas estranxeiras, das persoas migrantes, deso que chamamos inmigrantes, en Galicia e no Estado español, non? E percibimos que hai un certo análisis que plantexa que vamos a intentar ser acolledores coas persoas refugiadas, que logo tampouco somos, pero bueno, o que se di, a cambio, incluso Gran Bretaña xa está tomando medidas en esa dirección, a cambio de ser máis duros ou de tolerar menos, os máis duros lo dicen, ¿no? Tolerar menos o que chaman a inmigración irregular, ¿no? Entón eu aquí sempre digo o mismo, eu non sei como se pode ser máis duro cos inmigrantes irregulares, non sei que estarán pensando facer para tratarlos peor, porque é moi complicado, Estamos falando de persecución policial organizada, o subdelegado de goberno da Coruña, non sei se estaba en aquela reunión, o subdelegado de goberno plantexounos claramente en unha reunión abertamente que, hombre, si se va a salir un vuelo de deportación hacia Nigeria, o normal é que a policía busque nigerianos pola rúa, porque hai que aforrar. E eu discretamente lle preguntei que pensei que a policía o que facía na rúa era perseguir a personas delincuentes, e que eso non tiña que ver exactamente con el color da pelo ou aspecto dunha persona, non? Bueno, esos son, e eles mesmos dicen que as hai, o sea, que as hai, redadas racistas, con unha componente racial. Logo está o tema do internamiento nos CIES. Hai 8 CIES no Estado español, e os CIES, que se chaman Centros de Internamiento de Estranxeiros, son como cárceles, pero peor que as cárceles, porque, home, as cárceles non están ben, por favor, non quero decir eso, pero o problema que temos cos centros de internamiento de estranxeiros é que teñen unha regulación moi difusa, con lo cual os dereitos das persoas non están tan reconocidos como os dereitos das persoas que están na cadea, que en teoría, no paso que pasa dentro, pois están máis recoñecidos, non? Entón, realmente, cos centros de internamiento estranxeiros hai un certo paralelismo cos campos de refugiados, porque metemos en un lugar pechados a personas que, en principio, cumplen unha sanción ou incumplen
una cuestión administrativa, que é o tema da regularidade administrativa, e los tratamos como si foran delincuentes. Vale, más o menos es como si yo me salto en un semáforo en rojo y entonces me meten en un sitio hasta que me puedan expulsar, y si no me pueden expulsar, pues puedo estar allí 60 días y después botarme a robar, ¿no? Esto pasa aquí, y hay personas, varios miles de personas que pasan cada año por los CIES. Esto se ha pasado antes de que apareciera o tema dos refugiados. Ben, logo hai tamén que é a campaña na que estamos traballando agora, os vuelos de deportación masivos. Más ou menos se deportan, ahora vamos a ver aquí un pequeno vídeo cando esté preparado, vuelos de deportación masivos, más o menos se deportan en torno a 10.000 personas cada año, y son deportaciones forzosas, obligadas, son deportaciones en las que se utiliza, como vamos a ver ahora en un momentinho, de forma bastante clara a fuerza, porque las personas no quieren ser deportadas, y ya vamos a ver, non temos tempo para explicarlo todo, pero hai varios tipos de voos de deportación. Hai os voos de deportación masivos, que é cando sale un voo con un destino determinado. A veces van con varios destinos, ¿no? Hai países que se prestan a esto especialmente también, entonces a veces incluso puede ser que en Senegal o en Nigeria, cuando deportan a una persona, dejen a una persona de Gambia. Bueno, esto iría siendo como si traigan a Madrid a un tipo que es de Polonia y dicen, tú te quedas aquí, te traemos a casa, ¿no? Y ahora búscate la vida, ¿no? Ben, hai estos voos de deportación e hai tamén persoas que son deportadas, que é o caso que se ve no vídeo, en voos comerciais. De feito, un dos objetivos da nosa campaña é que fades como fixo esta persona de aquí, que é gravar una deportación, ¿no? Evidentemente, as persoas que son deportadas, sobre todo cando son voos comerciales, intentan facer o máximo ruido posible para evitar as deportacións. De feito, en algún caso consiguen, porque, bueno, nos aviones, como nos barcos e eso, quien manda é o piloto. E hubo algún caso en que os pilotos, en unhas situaciones deste tipo, negáronse a volar con estas personas, e entonces non pudieron facer o voo ese día, en ese momento, e eso está moi ben, non? Normalmente nestes casos, cando son en voos comerciales, o que fan é subir a persona que se va a deportar, as personas antes que o resto do pasaxe, e a sitúan nunha zona que non coincida normalmente co resto dos pasaxeiros. Como vedes aí, está un sitio pechado, con policía, e iso que pasa que aí, evidentemente, se coñeceu e unha persona o gravou, e logo ese vídeo consigue difundirse, non?
Nosa campaña que estamos facendo, a parte da intolerable actuación do Estado español que comentamos e que se ve aquí de novo, vai dirixida ou enfocada tamén a sinalar, a plantexar un boicot con respecto ás compañías que fan isto. A compañía que veña facendo isto, a empresa, bueno, non sei como se chaman, esos consorcios, como os das obras, que son un consorcio aí, Globalia, que tamén as marcas así máis coñecidas son a Air Europa, o Viajes Ancón, bueno, hai unha serie de marcas por aí, viña facendo isto con bastante regularidade e agora mesmo está vendo un concurso para renovar este convenio que fai o Estado español, que é un convenio público, San Republicano no BOE, para deportar persoas. Estamos falando desto, hai un convenio que se publica, unha contratación que se fai no BOE para facer estes voos de deportación. E a Globalia saiu un competidor, o mesmo, por certo, que os viaxes do Inserso, non sei se sabedes que nos viaxes do Inserso un problema aí, que tamén ocupaba a Globalia, e agora Iberia, con Viajes Barceló, que non sei se é Iberia ou se é outra cosa, hicieron unha UTE era a palabra que non me salía antes, e o mismo que lle quitaron unha parte dos viaxes do Inserso a estos, a Globalia, tamén pretenden quitarlles agora os voos de deportación, e de feito nos pleos que presentaron unha oferta máis barata, o sea que van a deportar máis barato e probablemente ganen o concurso, con lo cual teremos que reformular isto, non? Bueno, nos facemos a campaña dos voos de deportación fundamentalmente porque en Galicia non hai CIES, pero en Galicia sí que se detienen personas que logo son deportadas, vale? E nosa campaña pretende incidir en dar a coñecer estas personas. Os últimos datos que temos así, que son do ano 2014, falan de 597 personas detenidas en Galicia por temas de papeles. Es decir, que non hai ningún, son datos da propia policía, non hai ningún outro componente, porque os policías te dicen, hombre, es que tuvimos que detenerlo porque vimos que era así, o sea, negro o así, con pintas un poco raras, y como estábamos haciendo una redada de narcotráfico, pues pensamos que igual podía ser un narcotraficante y luego nos dimos cuenta que no tenía papeles, tuvimos que detenerlo, ¿no? Pobrecitos. Eles que se confundiron, que no siempre decimos, ¿por qué lo tienes que detener si buscas narcotraficantes y no es narcotraficante, déjalo que se vaya? No, pero somos funcionarios públicos que tenemos que cumplir eso. O sea que xa sabedes, para médicos ou profesores ou eso, si tedes algún irregular que atender ou algún niño que non tiene papeles en el colegio, hai que denunciar a la policía, si non sodes funcionarios públicos correctos, ¿no? Esto sucede aquí. Y, hombre, 597 son más o menos 2 cada día, no son tan pocas, ¿no? Y es solo por temas de irregularidade administrativa. Non podemos extendernos moito. O tema que vimos no vídeo plantea un dos problemas fundamentales que temos aquí e que eu creo que nos temas de inmigración convén decirlo claramente e creo que tamén sirve para o tema dos refugiados. Non hai forma legal de entrar no Estado español casi para ninguén. E como non hai forma legal de entrar no Estado español para as persoas que venen de países deso que chamamos o terceiro mundo e esas cousas, as persoas teñen que vir por estas outras vías. E pode ser Ceuta, Melilla. Hai anos, eu recordo sempre, no 2007, nos 2008, que nos radiaban como se foran partidos de fútbol las llegadas de pateras a Canarias, para facernos creer que estábamos en unha invasión de negros que chegaban por Canarias, que logo al final mirabas os datos e dices, coño, pues, chegadas a pateras nos anos estos que chegaban moitas,
pues igual eran 7, 8.000 personas. Hombre, como para una invasión de un estado de 45 millones de habitantes, no parece, ¿no? Bueno, deixaron de chegar, como sabedes, ahora xa non falan das pateras de Canarias. Isto foi o noso amigo Zapatero. Isto non podes acusar a Rajoy desto, porque este foi Zapatero, que basicamente o que veo a facer é o mismo que quere facer ahora a Unión Europea. Pagar a países como Mauritania, que están moi deteriorados, que casi non teñen ni Estado, países onde que salían as pateras para que non saíran as pateras. E é un método cojonudo, porque se non salen as pateras non chegan a Canarias. Por eso non chegan as pateras. E entonces a xente busca a través de Ceuta e Melilla que es algo que as deixemos, as devolvamos aos africanos, son territorio español, igual se plantexan este, porque resolvería moitos problemas, devolverlas e todo xa deixarían de ser territorio español, pois se convirte noutra vía. Por certo, a través de Marrocos e Ceuta e Melilla tamén están chegando e siguen chegando moitos refugiados sirios. Entón, como non hai forma legal de entrar, temos que asistir a eso. Solo digo, para ir acabando, sabéis que se eliminó o dereito á saúde para as persoas inmigrantes en situación de irregularidade administrativa e non se restableceu aínda. Para eso hai que derogar un Real Decreto 14/2012 que cambia o sistema sanitario e que inclúe isto, e só así se va a restituir o dereito. Logo a Xunta que fixou alguna carallada, agora os do esta de Madrid, que parece que va de progre, tamén fixou alguna carallada así para atender aos inmigrantes, para decir que non está mala como Esperanza Aguirre como el outro, pero non se restituiu o dereito, e o que hai que restituir o dereito, para eso ten que ser o Parlamento. Logo hai ingentes e inabordables tramitaciones administrativas para poder regularizar a situación. As persoas estranxeiras sempre están facendo papeles e sempre lles falta algún papel, e non é nada fácil este traballo administrativo. O propio traballo obligado na economía subversiva como alternativa, porque claro, se non teñen papeles non poden traballar, se non traballan non poden vivir, con o cual teñen que traballar na economía subversiva. Eu sempre digo tamén que cando aquí pasamos no Estado español de ser un país que estudiábamos de 40 millones de habitantes, seguro que a maioría dos que estáis aquí estudiaxedes isto, bueno, algunos incluso menos habitantes, pero 40 millones de habitantes, de repente pasamos a ser un país de 46 millones, e iso foi porque en 6-7 anos viñeron a establecerse entre 5 ou 6 millones de persoas estranxeiras que viñan a traballar en Europa naquela época de Aznar, que isto parecía maravilloso e que o crecemento era fantástico e demais. Viñeron todas esas persoas e nunca pensamos por que viñeron aquí, porque era con diferencia o país na Unión Europea onde resultaba máis fácil traballar na economía subversiva. Era o país, e sigue sendo o país onde resulta máis fácil isto. Bueno, hasta aquí, porque senón non lle deixo o sitio a Nur. Logo, se queredes, comentamos alguna cousa máis, pero que un pouco o tema é que hai persoas aquí vivindo, soportando estas situaciones que acabamos de ver no vídeo, que isto xa pasaba antes dos refugiados, das persoas refugiadas, e que hai que intentar que non siga pasando tamén ao mesmo tempo que nos plantexamos como resolver de unha forma digna, civilizada e razonable o tema das persoas. Hola, buenas tardes. Bueno, creo que tócame a mí falar. Moitas gracias a todos por estar aquí, gracias a Guillermo, a Sofía, aos ponentes. E nada, creo que toca me dar unha perspectiva un pouco máis persoal, pero tamén un pouco obxectiva, non? É interesante facer unha aproximación persoal, pero tamén destapar un pouco todas as artimañas que están texéndose na Unión Europea e co Estado español en especial.
pedimos disculpas porque moi poucas veces atrevo-me a falar en público en galego, foi o último idioma que aprendín, pero bueno, voume animar, que hai que falalo. Bueno, non sei se debo de presentarme, son Nurhan Hussein, son estudiante de Ciencias Políticas da Universidade de Santiago. Vivín 13 anos en Siria, meu pai é sirio, a miña nai é de aquí. Bueno, o ano pasado, tras unha catarse con todo o que estaba acontecendo no meu país, decidín abrir un blog no que nele escribía un pouco un diario da guerra a distancia, que é como eu o chamo, no? E ali iba, pois, describindo un pouco o que me sentía e tamén conversacións con xente que coñecía, que algunha delas está todavía en Siria, outras están noutros estados de Europa, chegaron, por sorte. Bueno, iba reflexando aquí no blog un pouco como sentíanse, informaciones que saían en medios árabes e que, por certo, aquí os medios occidentais ignoraban por completo. Sirviu un pouco de terapia persoal, como eu digo, pero tamén como un instrumento útil, no? Porque eu penso que, ademais de denunciar todo o que hai que denunciar, hai que darlle voz a esas persoas. Tanto aos sirios como as persoas refugiadas, a verdade é que é unha maravilla porque ninguén nos pregunta que nos parece un refugiado. Eu estou asombrado porque todo o mundo decide o destino de refugiados, pero non escoitei ningún micro con un refugiado. Vexo fotos virales en internet, que está moi ben internet como ferramenta, pero o importante é asistir a estes foros, levar a cabo unha labor de sensibilización e de concienciación, non? E sobre todo tamén darle voz aos sirios, están Estados Unidos e Rusia aí en un pulso que nos lembra, non? A un pasado aí decidindo o futuro dos sirios e como sempre os sirios, pois, non nos estamos. Non quero liarme. Falar de Siria e dos refugiados, que podo centrar máis en refugiados en 15 minutos, bueno, é tremendo para mí, é moi difícil. Imos empezar un pouco con a charla, que a primeira parte a dividir en dous, a primeira é máis lixeira, un pouco máis crítica, non? Para crear aquí un pouco un espacio de reflexión entre todos. E a segunda un pouco máis emborrosa, que é un pouco máis, ter un foco máis xurídico, pero creo que é necesario, además de poñer en releve a falta de moral e de ética de Europa, tamén poñer en manifesto que está cometendo pois ilegalidades e violacións ao dereito internacional, como tamén o fai o Estado español. Bueno, empezo con esta foto, non sei se ve ben. Vale. Esta foi un pouco a foto que lanzou un pouco toda a polémica, non? Non sei se vos lembrades da foto do neno, Aylan, que apareceu nas costas de Turquía. Parece que esta foto convulsionou a Europa, axitou todas as conciencias. Dímonos conta que había unha guerra en Siria que é algo inédito, levaba xa 4 anos. E tamén dímonos conta que había refugiados no mundo. Pero o certo é que non é así, é que os refugiados sirios empezaron xa a sair de Siria en 200, en 2011, e concretamente os desplazados internos en 2008, antes de que estallara un conflicto por, bueno, unha serie de circunstancias internas que non me vou a parar a entrar aquí. Como decía, esta foto puxo en releve a situación, ¿no? Entonces todos concienciámonos e saímos á rúa con a Welcome Refugee, concienciámonos de que había refugiados, de que tiñamos que tender unha mano a solidaridade. É curioso porque moita xente que saiu a esas manifestacións de apoio aos refugiados, moitos outros diputados que non vou mencionar, deronlle a man a Bashar al-Assad, o xenocida, o primeiro causante de que chegaran estes refugiados. Despois aconteceu os atentados na sala Bataclan, que todos tamén teredes moi presente, e parece que tornouse un pouco a cousa, non? Que tenemos unha conciencia moi maleable. Primeiro protestamos e logo, para nós, eran todos yihadistas, non? Que foi un pouco o que intentou poñer en relevo os medios de comunicación que se sirven moito de utilizar o medo como instrumento de control social. E logo aconteceron, xa se fora pouco antes dos atentados de Bélxica, os sucesos de Colonia, non? Desos de que
intentaban incriminar a que os refugiados eran todos unos violadores e que habíanse producido unhas agresións sexuais e máis a noite do 31 de decembro, vale? Resultou que 3 únicamente deles eran refugiados e que todavía ni siquiera está a nacionalidade moi ben revelada. E máis, saiu un reportaxe no New York Times no que unha rapaza describía como precisamente había sido un rapaz sirio que se había posto delante dela para protexela, pero eso nos medios de comunicación, curiosamente, non apareceu. Entón, que vos quero transmitir con eso, ¿no? Que os medios de comunicación son unha herramienta moi poderosa, estánse fomentando esa imaxe da amenaza dos refugiados, ¿no? De inculcar o medo, de que veñen a poñer bombas, de que veñen a violarnos, de que veñen a quedarse coquenos, e non é así. Antes facía Ron hincapié moi ben coa diferenciación entre migrante e refugiado, non? Nós en Ciencias Políticas temos un caixón desastre enorme que chamase Teoría da Elección Racional e que aí a usamos un pouco para todo. No ámbito do tema migratorio, a teoría da elección racional di que os movimentos migratorios consisten en dous factores, non? Os factores de empuxe, que son os que obrigan a persoa a sair do seu estado, do seu país, porque as condicións non son boas, non logra traballo, e uns factores de atracción que están no estado de chegada, que, bueno, que teñen todo o contrario do que non ten o seu estado. No caso dos refugiados, esta teoría dice que non existen, que os factores de atracción non existen. Solamente existen os factores de empuxe. A persoa vese obligada dunha maneira forzosa a sair do seu país de nacionalidade porque está sendo perseguido, está sendo bombardeado, está sendo masacrado, etc. Ben, xurídicamente teñen estatutos diferentes, pero a miña idea é que éticamente é o mesmo. Son tanto refugiados como migrantes e desplazados, son seres humanos. Necesitan asistencia, necesitan protección. Xa sexa de distinto tipo, mediante distintos procedimentos, pero a necesitan. E negado é unha violación aos dereitos humanos. Non quero meterme aquí moito porque senón xa estenderino, pero como ven, facendo alusión ao anterior, o factor de empuxe das persoas refugiadas, no caso sirio, son 1900 días de calvario que ven sendo 34 anos de guerra, de represión, e que agora converteuse ahora mismo unha guerra de desgaste que parece que non interesa unha solución. Quero recalcar que non só hai refugiados sirios, están saindo moito nos medios de refugiados sirios. Eu son siria e, por suposto, protexo o meu povo, quero o mellor para el, non? Tribo o interés dos meus, pero é de ser xusto que hai máis persoas que necesitan esa protección e que todos temos unha causa de loita común, que conseguir que teñan esos dereitos. Esa foi unha afirmación un pouco polémica que, cando a digo, a xente me salta un pouco, pero non existe a crisis dos refugiados. Ben, teño un pouco de trampa, porque é certo que existe unha crisis de xestión, de ineficacia, de deficiencia dos mecanismos. Pero crisis de refugiados, os refugiados non están causando crisis ninguna. Crisis hai no seu país, que vense obrigados a abandonalo a vir aquí. A crisis está nos mecanismos de xestión da Unión Europea. Os refugiados son a consecuencia dunha causa. É imposible comprender a consecuencia sen comprender a causa e abordar de unha forma crítica, non simplista, que é moi dado aos medios occidentales, abordar todo dunha maneira simplista, moi orientalista, moi etnocentrista, facer dicotomías entre rebelde, moderado, este vai con Rusia, como se fora un xogo de fútbol ou de xadrez. A verdade é que dos medios occidentales paso bastante. Son fotos no sur da Turquía. Eu teño moitos familiares que conseguiron sair, algúns non. Algúns deles, a maioría da miña cidade, eu veño na cidade rural do norte de Siria, Raqqa, conocida como a capital do califato, doe moito que sea coñecida por eso, a verdade.
Os meus primos están en Sanliurfa e Gaziantep, que son dúas cidades pequeninas que están no sur de Turquía. É moi difícil, bueno, pois, acostumbrarse, non? Xa non só a rechazo da xente, a como tens que vender toda a túa vida, todos os teus bens para empezar de cero. Absolutamente de cero. O sea, eres un cero en esas rúas. A sorte é que forzase unha sorte de comunidade, non? É que o meu irmán visitou no fai pouco e di que é increíble. Pasar polas calles de Gaziantep é pasar como polas rúas de Raqqa, ves a todas as persoas que estaban en Raqqa, pero coas caras distintas, con unas expresións de medo, non? O que sufriu esa xente, a verdade é que é inconcebible. É que eles o primeiro que transmiten é que non queren acostumbrarse a iso. Eles non queren acostumbrarse a esa vida, xa non só sentenciada, bueno, pois a vivir como ninguén, que ninguén te faga caso, vivir como se tiveras que pedir perdón, non? Por escapar desas circunstancias. Fai pouco fixen unha entrada no blog, entreu nun grupo que era de un grupo de racabis, de ciudadanos míos que estaban en Alemania, e fixeron un grupo de Facebook para falar, e a pregunta lanzada era que vai ser o primeiro que fagas cando volvas a Raqqa, non? Era como transmitía de por medio tiña tendo un mensaxe esperanzador. Entón, aí encontrabaste respostas devastadoras, respostas irónicas. Encontrabaste de visitar por primeira vez a tumba do meu pai, recorrer outra vez as calles e recoñecelas porque estaba moi destruída agora mesmo. E un deles mantuvo o humor e dixo que o primeiro que iba a facer era entrar, ventilar, limpar a casa e olvidarse de como trataron en Europa. E tal cual. Creo que é a demostración máxima de fortaleza e de elección, non? Vou chegar, vou a limpar a casa, ventilar e olvidarme de como me trataron en Europa. Este rapaz estaba en Alemania. En Alemania, menos mal, porque os que chegaron a Hungría recibiron botellazos. Bueno, aparte desta de reflexión así un pouco máis persoal, non sei como vou de tempo. Ben, bueno, vou dar só pequeñas pinceladas, tiña pensado entrar un pouco máis, pero xa logo no debate se tal. É que non vos mintan, vale? Existen mecanismos. A Unión Europea ten mecanismos redactados e dispostos para ter previsións. O que pasa é que non se fai. É moi fácil. Existen os mecanismos, pero a práctica, como sempre, é moito máis difícil. En especial, vou a falar de 3 directivas, vale? As directivas é un instrumento xurídico que emite a Unión Europea con os objetivos comunitarios para que os Estados membros as cumplan con un marxe de apreciación e con un proceso de armonización das leis nacionais. A primeira directiva é do ano 2011, chamase tamén a Directiva de Cualificación, que senta as bases conceptuais de que quen necesita protección internacional, vale? O que é un refuxiado e quen necesita protección subsidiaria, que se ven teñen puntos en común, o grado de cobertura é moito maior no primeiro. A segunda directiva o que fai é establecer un procedimento común de concesión de asilo e aproximar un pouco máis a para un estatuto de refuxiado, tendo sempre cando el límite o dereito internacional. Nesta directiva en concreto o que fai tamén é ter claro que as persoas refuxiadas que cheguen teñen que estar en recintos especiais. En caso de que teñan que estar en prisión, teñen que estar separados dos presos comunes. Tamén un principio fundamental que fai que esta directiva que os estados que teñen que tanto a hora de tomar decisións acerca da protección internacional como rechazar a revisión dun estatuto ou denegalo, teñen que presentar un recurso efectivo ante un órgano jurisdiccional. A segunda directiva, que é a de 2013-33, o que tamén senta as bases para unha política de asilo común, tamén unhas bases para o estatuto de asilo, teñen que todos os estados garantizar no mesmo grau a protección
e todas as oportunidades para as persoas. Teño como primardía o principio de unidade familiar e o interese superior do menor. E sobre todo estes instrumentos xurídicos xa existentes, a Carta de Dereitos Fundamentais da Unión Europea, a Convención do Neno e o Convenio Europeo para a Protección dos Dereitos Humanos. Vale, a realidade, isto non se cumpre. De feito, España todavía non fixo a transposición desas directivas, que tiña como fecha límite fai 5 meses, creo. Levamos 5 meses en un vacío tremendo que eso non o fixemos todavía. A realidade, por exemplo, é que no mes de febreiro 200 persoas procedentes da miña cidade, que é o que trato bastante, agora estou facendo unha investigación recopilando testimonios e tal. No mes de febreiro 200 persoas foron detenidas na fronteira de Serbia por o mero feito de vir de Raqqa. Creo que fai hace 2 días hai unha prensa que foron tiroteados persoas na fronteira turca, que a fronteira turca xa nos facemos unha idea un pouco como é. Eso xa pasou fai tempo, vale? Xa tirotearon a varias persoas tamén procedentes de Raqqa e nos medios occidentais non saiu absolutamente nada. As persoas non están en instalaciones especiais, están en cárceles, literalmente, non reciben asistencia sanitaria, nin a cobertura prometida, nin xurídica, nin absolutamente nada. Están na sorte de esperar a ver que pasa o seu destino. Eu creo que o enfoque foi un pouco enfocar o problema de unha forma distinta, non unha forma de militarizar, de un enfoque de defensa, non como unha amenaza e non como unha xestión de solidaridade e de humanidade, que é o que tiña que facer a Unión Europea porque creo que cavou a súa propia tumba. Do reglamento de Dublín tamén vou dar solo pequenas pinceladas e xa ir rematando. O reglamento de Dublín o que fai foi aprobado no ano 90, España ingresou no ano 95 e o que fai é señalar o Estado miembro que ten a responsabilidade de tramitar o asilo, non? O que está facendo é que as persoas teñen que ser tramitadas no primeiro país polo que acceden á Unión Europea. Que pasa? Que son moi poucos países, entre eles maioritariamente Grecia, que teñen un colapso. Na administración creo que o 71% tramitan 5 países e claro, eso causa unha sorte de vacío e de colapso. E sobre todo o que fai o reglamento de Dublín é pois ignorar de completo o factor humano, de que as persoas teñen que ser tramitadas nese país sen ter en conta se coñecen o idioma, se están familiarizadas co ámbito cultural, con nada, absolutamente nada. E tamén ten algunhas cláusulas que fai esos mecanismos máis flexibles, pero non se utilizan. Este é un mapa en setembro. Quero decirvos que a chegada de refugiados a Europa, esa para terminar, supondría o 0,11% da súa poboación. Crisis de refugiados, o 6% de refugiados sirios chegan a Europa. A maioría deles son asistidos por países fronterizos, en primeiro lugar Turquía, en primeiro lugar Líbano e Turquía e Xordania, vale? O acordo maravilloso, que, como falábamos antes, xa ten precedentes España con Marruecos, pero claro, España chama de cooperación. É que eu estudiei este ano a asignatura de cooperación e vamos, para min foi unha desilusión tremenda porque sabes que máis que axuda humanitaria de negocio, non? Que é o que prima nesa sociedade utilitarista, individualista e que, sobre todo, prima máis o diñeiro, os cartos, no? Que a dignidade das persoas, e a dignidade das persoas é algo incalculable e non se pode comprar, dende logo que non. Que pasa que senta as bases con Turquía? Pois, bueno, eu creo que Europa xa tiña algún acordo con Turquía, porque ata donde eu sei, as persoas en Turquía xa tiñan que pedir moitos permisos para viaxar dentro do Estado membro de Turquía, efectivamente. Entón, xa había moitas cousas que non aparecen, non? Xa foise preparando o terreno.
Dicir que unha vergoña total e absoluta estáse negando a persoas o seu dereito de pedir protección, absolutamente negándose, cometendo deportacións colectivas que eu xa non sei cantas violacións ao dereito fan nunha mesma acción, é increíble. E bueno, a espera o futuro, non? Cal a previsión do futuro, pois puntos suspensivos. Espero que a verdade a resposta da xente da sociedade civil está sendo moi positiva, é a percepción que teño, que a sociedade civil está respondendo dunha mellor maneira que as institucións. O único que nos queda é seguir exercendo presións, seguir dándolle voz a esas persoas que non teñen a oportunidade, que xa non teñen dereitos e tampouco les dan a voz ninguén. Moitas grazas. Palabra, si queréis hacer preguntas, hacer comentarios, por favor que sean cortitos, porque así podemos hablar todos, ¿no? Hacemos primero una ronda de 3, luego se queda alguna, hacemos una segunda ronda, ¿vale? Sí, buenas noches, gracias por la intervención. De todos modos, estou un pouco preocupado no sentido seguinte, es decir, en la Segunda República, lo digo para os máis xóvenes, xa vivimos esta experiencia como a Unión, daquela non era a Europa Democrática, como refugiados que foron derrotados por los fascistas en España, foron a Francia, foron tratados como animales, e en campos de concentración, e moitos deses despois foimos que lutaron contra o nazismo para liberar Francia e entrar en París. Me preocupa que non teñamos perspectiva histórica, sobre todo ti, compañera, que eres de Siria Galega, que non teñamos perspectiva histórica. No ano 79 colgaron a Nayib Bullah, que era o presidente de Afganistán, onde se liberaron as mulleres, educación sanitaria, educación gratuita, a sanidade, se fixo a reforma agraria e foron derrotados polos talibáns, que foron saludados en Washington por Ronald Reagan como los hombres de la libertad. Eso é historia, a historia que nos enseña a non equivocarnos unha vez máis. Pero despois foi Milosevic en Yugoslavia, ¿verdad? A través de la OTAN, utilizando tamén elementos extremistas del mundo árabe, pero despois foron, por exemplo, Saddam Hussein, que era laico, igual que Milosevic, Nayib Bullah, pero despois foi Libia, que era o país máis avanzado de África, tamén laico, curiosamente, e era Siria, o país máis plural de todo o Oriente Medio, máis plural de todo o Oriente, donde vivides un montón de povos, e ademais son a cuna da civilización mundial, Tigres e Europa, curiosamente. Ahora, non se desestabilizan as monarquías árabes, que casualidad, que son da Edad Media, que casualidad. Pero es que cuando dice que el Shah para saber al-Assad, me sorprende tremendamente porque será cuestión de los niños. No. Aquí hai unha crisis profunda do sistema capitalista que está intentando recolonizar países do tercer mundo que tienen recursos. Eso é a historia. E se non analizamos ben a historia nos vamos a equivocar perfectamente porque virán máis refugiados, moitos máis, porque estamos na terceira guerra mundial no declarada que se chama guerra asimétrica. E o que se quere é rodear a Rusia e a China como potencias del BRIC. Digo, si no sabemos esto nos vamos a equivocar todos los días. Y saber al-Assad no será un santo, evidentemente, no será un santo, pero non é o que provoca isto, é la geoestrategia. En todo caso, só quería preguntarvos a ti, en concretamente como Siria, que é unha muller xoven, que estás estudiando, digo porque é importante ter esas referencias, pero que ahorras todos e ti mesmo o menos posible, Cal é o papel que crees ti na guerra de Siria, que é unha guerra provocada, e non, claro, como as intervencións aquí teñen que ser cortas, eu teño moitísimos datos porque se monta o Estado Islámico, que non monta, que non financia, por qué, cales son as causas, etcétera,
e o avance do fascismo en Europa. Cal é, crees ti, o papel de Rusia, porque claro, Rusia é o único Estado que neste momento está dando millóns de toneladas de alimentos a Siria. E ningún país de Europa, ni os democráticos, ni os menos democráticos, están facendo nada nese sentido. Cal queres ti que é o papel de Rusia neste conflito? E perdonar que me haya alargado. Contesto ahora. Hacemos una ronda de 3 y contestamos a la vez. Vale, pues por ahí. Bueno, eu teño unha pregunta, non sei se igual se pode contestar. A ver, bueno, está claro que o papel, bueno, Europa é un fraude. Está claro que os medios de comunicación occidentais, bueno, o papel que están xogando aquí é unha vergoña absoluta, é dicir, non existe a guerra de Siria, non a vexo nos periódicos. Cando temos refugiados, a información é que é prácticamente nula. Bueno, ainda así, pois, publicouse, non? Todo, bueno, un número enorme de xente, de persoas que morreron tratando de chegar aquí, non? Seguramente será maior ese número, nos podemos facer unha idea. O asunto é Europa, en ese caso, non sei cales serán as responsabilidades legais, dende logo moral, moita, porque, por suposto que eso se podía, decir, Europa ten, o sea, podía ter tomado medidas para que eso non sucedese. Pero a pregunta é a seguinte, é dicir, en chan europeo xa, é dicir, a mí resulta moi difícil creer que con toda esta xente que está chegando, nenos, persoas vulnerables, persoas que teran enfermedades, o sea que, é dicir, en esas condicións nas que están chegando, é dicir, están recibindo algún tipo de asistencia médica por parte dos estados, asistencia médica por parte de ONGs, que, é dicir, non me podo creer que non haxa mortes, aparte dos asasinatos que xa vimos nas fronteiras, que non haxa persoas, nenos, mulleres embarazadas ou partos, é dicir, que acabaron en tragedia, é dicir, onde están esos datos? Onde están os periodistas? Porque vale, os medios xa sabemos de que van, pero non hai periodistas freelance, non hai xente... Onde están esos datos? De logo non me podo creer que non estean trascendendo, pero bueno, nada, era iso, se sabedes onde se pode hacer este tipo de información, se hai, pois eso, periodistas que estean tratando, non sei, de chegar a este tema. Gracias. Alguna pregunta máis? Alguna intervención máis? Célebre, ¿cuántos refugiados acogió Galicia? Fácil, muy fácil. En el Parlamento de Galicia. Hola, buenas noches. Bueno, venimos en representación de Bienvenidos Refugiados de Galicia, que somos una plataforma ciudadana que intenta apoyar la causa de los refugiados y defender sus derechos. Y bueno, mi reflexión es, voy a leer aquí un breve texto que está recogido en la Carta de Derechos Fundamentales de la Unión Europea, que dice que la Unión Europea se funda en los valores indivisibles y universales de dignidad humana, de libertad, de igualdad y de solidaridad. Se asienta en el principio de democracia y en el Estado de Derecho. Bueno, todos sabemos que esto es una falacia, pero yo me pregunto, ¿es que nadie puede pararla? ¿Nadie puede parar a la Unión Europea e impedir que vulnere hasta 5 declaraciones y cartas de derechos humanos internacionales? Por ejemplo, las ONGs, ACNUR, que se supone que tiene que defender los derechos de los refugiados, que está ahí para eso, ONGs con gran despliegue de medios y muy reputados y respetados por los estados. Es que
por ejemplo, denuncias de ONGs para países en vías de desarrollo o con escasa conciencia democrática o trayectoria democrática, vale, pero en Europa, que se supone que es un Estado de Derecho, que nadie le pare los pies a estos dirigentes que están vulnerando hasta 5 cartas de derechos fundamentales y de derechos humanos, ¿cómo es posible? Bueno, muchas gracias por tu pregunta, pero la verdad es que cuestionar mi perspectiva histórica creo que no es el tema aquí. A mí aquí me han llamado para exponer en 10 minutos un tema muy concreto, que es la crisis humanitaria y sus causas, y yo creo que lo he hecho. ¿Lo podría haber hecho mejor? Seguramente que sí, pero acotándome el tiempo y como lo tenía que hacer, pues esa fue mi exposición. El papel de Rusia. Pues el papel de Rusia, además de bombardear a la población civil en apoyo a Assad, con barriles de dinamita, por cierto, y patrocinar armas químicas, en ese acuerdo maravilloso del 2013, en donde se lavaron las manos muy bien, es agarrarse al régimen de Assad, del que tienen ya establecido una relación histórica, sobre todo en ese tratado de cooperación y amistad que tienen desde el año 80. Además, Rusia tiene una base naval en Siria que le da acceso al Mediterráneo y lucha por ello. Y eso es a lo que se aferra. Últimamente creo que está habiendo bastantes más tensiones entre los dos. Se habló de que Rusia estaba ya buscando un sucesor de Bashar, que curiosamente después de venir a Moscú desapareció en el aeropuerto de Damasco. Y el papel se basa en esa confrontación que parece eterna. Leía el otro día un artículo que decía que Siria que ponía en relieve de nuevo la situación de la Guerra Fría, ¿no? Yo creo que no es así, porque los intereses entre las dos potencias no está tan claro como lo fue de aquella. ¿Cómo se resolverá esto? Pues creo que Rusia no va a dar su brazo a torcer y que seguirá apoyando a Assad, que es a lo que se aferra básicamente. Bueno, eu vou responder un pouco esa cuestión sobre a atención nos campos de refugiados, o que facías ti. Vamos a ver. Eu creo que contou moi ben ela que efectivamente as persoas refugiadas teñen unha certa garantía de protección de unha serie de dereitos, e quen ten que responder a esa protección de dereitos son os estados nacionales, non? Entonces, o papel das ONGs, en todo caso, sempre subsidiario. Eu comentaba antes, por exemplo, isto da Rede Galega en defensa ou de apoio das persoas refugiadas, que unha das cousas que, por exemplo, a nos parece que non é adecuado, aunque se xa con boa vontade, é ese tipo de recollidas de material para mandar aos campos de refugiados e cousas deste tipo, que se están facendo por aquí. Por que non nos parece adecuado? Bueno, porque entendemos que son os estados nacionales os que teñen que cumprir esa función, vale? Os que teñen que garantizar esas atencións das que dices ti. As ONGs, ás veces, tamén no Estado español, sustituímos, ou poden sustituir, traballo que non realiza a administración, vale? Pasa moitas veces. Pero neste caso, o desexable sería que hubiera uns recursos por parte das administraciones dos países concernidos en ese sentido. Hai un problema importante que no acordo de Dublín, que é o que está bloqueando un pouco este proceso, que é que a obligación de solicitar asilo no primeiro país no que chegas á Unión Europea, o que fai imposible que eu, se entro por España, teño que solicitarlo aquí, porque logo se vou a Alemania, o que quera ir a Alemania, e na Alemania non podo solicitarlo, está generando unha concentración excesiva de personas en determinados países, e isto xenera un pouco toda esta cuestión dos campos de concentración, que xa non son de refugiados, pero
Eu creo que a solución a temos moi fácil, non? Si somos conscientes de que estamos generando unha concentración de persoas en determinados países, eliminemos a concentración de persoas. Como eliminamos a concentración de persoas? Superando ese acordo de Berlín e permitindo que as persoas poidan solicitar asilo, en principio nos países que teñen máis interés ou máis demanda, ou en función de criterios, pois se eu teño uns primos en Alemania, parece máis lógico que os pida en Alemania, ou se os teño en España, que os pida aquí, e buscando vías que eviten a concentración de refugiados, porque as persoas temos que viaxar en avión, e eso, mellor que o tipo que estaban pegando ali nos voos de deportación, quero dicir, temos que viaxar en avión, e estas persoas deberían chegar ao noso territorio en avión, ou andando, e para iso hai que habilitar sistemas que permitan que se poda pedir refugio incluso nos países de orixe, nos consulados dos países de orixe, e que esas persoas con un visado poidan viaxar ao país europeo que escollan ou que teñan interés en ir. Esa sería a fórmula, porque se non evitamos os campos, o demais es que se non evitamos os campos. Claro. Sí, eu estou por supuesto de acordo que... que ten que facerse responsable dos impostos son os estados. Evitar os campos. Evitar os campos. E agora me estou referindo en concreto a atención médica. A pregunta era máis en concreto de esa atención médica se está levando a cabo. Se non é así, para min, unha persoa hai determinadas enfermidades que se non recibes un tratamento, morres. Un parto complicado sen asistencia, un embarazo de risco sen asistencia, sabemos o que pasa. Entón, se non se está recibindo este tipo de asistencia... En que medida eso está provocando a morte de personas? Quero dicir, o que se non hai asistencia, a mí me... É dicir, está claro que está morrendo xente. Por que non nos enteramos de eso? Esa é a pregunta. Bueno, yo solo hacer un pequeño apunte. Sobre todo, te hablo de las rutas de los Balcanes, ¿vale? Que aparte está aquí Felipe, que Felipe ha estado en la ruta de los Balcanes y luego él te puede explicar bien allí cómo está la situación. Hasta donde yo sé, hay organizaciones internacionales como puede ser Médicos Sin Fronteras que están haciendo una gran labor, ¿vale? Lo que pasa es que al haber tanta concentración de tantas personas y realmente porque la gente piensa que, venga, me voy a ir a los Balcanes y ya no, pero para irte tienes que ser técnico, quiero decir, tener una preparación y estar dispuesto a ir. ¿Qué pasa? Que atender a tanta masa de gente concentrada, con tan poca gente dispuesta o cualificada para hacerlo, es lo que está pasando, pero dentro de lo que cabe hay cierta cobertura de organizaciones que están haciendo lo mejor posible lo que hacen. Sobre todo recalcar la labor de Médicos Sin Fronteras, que yo conocí aparte a una de las chicas y que están haciendo una gran labor. Obviamente ha habido un gran número de abortos y que se han dado, obviamente ya no solo desde la guerra, sino tú date cuenta el pasaje, ¿no? Que van desde esa balsa, desde los chalecos falsos que les ven de llegar allí, y son circunstancias primarias que, como decíamos antes, están en centros, ¿no? En centros encerrados. Obviamente los medios son muy precarios, pero hay personal desplegado. Para responder a esa pregunta, que non é retórica únicamente, sino de preocupación de cantas persoas refugiadas hai en Galicia, hai que falar, hai que diferenciar, ¿no? Na petición de dereito de asilo, cando non nos referimos, sobre todo, hai que diferenciar o que procede das cotas de reasentamento e reubicación de persoas refugiadas que xa están noutro país, que son das que se está falando cando se fala destes números. E nunha pregunta que realizamos no propio Parlamento de Galicia, a resposta foi que cero persoas refugiadas en Galicia procedentes das cotas de reasentamento e reubicación, e no Estado únicamente 18 persoas. Esa é a realidade.
E logo, das outras peticións de asilo, España é o país máis restrictivo na concesión de asilo de toda Europa, e así que dicilo. De feito, mentres que noutros países próximos a nós se producían o mellor 60.000 peticións de asilo, por exemplo en Francia, ou máis de 100.000 en Alemania, en España producíanse únicamente máis de 5.000 peticións, pero desas só se concederon 354. E desas 354, únicamente 35 eran de persoas procedentes de países en conflito de África, que son 10 países actualmente que están en conflitos en África. Por lo tanto, é moito, é dicir, e logo o que falaba a compañeira sobre os medios, as preocupacións, é dicir, hai algo moi interesante e preocupante. Na enquisa do CIS, do mes de febreiro, do 2016, saían cales eran as preocupacións da sociedade española. Eu paseime, logo elaborei un artigo que está por aí pendurado nunha página da Asociación Galega de Menores, fun e consultei cales eran con respecto a aspectos que podemos definir como ese outro, a preocupación cara a ese outro. Ben, con respecto ao tema do racismo, había un 0% de preocupación. Con respecto aos refugiados, 0% de preocupación. Con respecto ás guerras actualmente existentes, 0,1% de preocupación. Eso indica que efectivamente o capitalismo aí venceu, é dicir, nos individualizou tanto que lógicamente nos preocupamos do que máis nos afecta a nós, e foi por iso que triunfa, que estaba de primeiros parámetros o paro, a economía, a corrupción, pero cando se trata de mirar ao outro, ainda, lógicamente, temos unhas porcentaxes do 0%. E iso fai que, lógicamente, os medios de comunicación teñan a súa cota de culpabilidade porque, efectivamente, usan as imaxes virais, como foi a morte de Aylan Kurdi na praia de Turquía, e usan outros aspectos, pero a hora da verdade, lógicamente, non existen os posicionamentos claros, valentes e críticos de denunciar o que hai que denunciar, que todo o que está acontecendo agora co Tratado da Unión Europea e Turquía é un tratado criminal, sobre todo se confirma efectivamente o que dixo o Observatorio Sirio de Dereitos Humanos, de que ao longo de 4 meses se produciron cando menos 16 asesinatos entre eles 3 menores, pois está claro que se a Unión Europea considera a Turquía como país seguro e fai ese tratado, pois estamos participando nun tratado criminal e haberá que demandar responsabilidades penais os que asinaron ese tratado criminal, que hai que recordar que son os 28 Estados membros da Unión Europea. E iso non o podemos esquecer, entre eles o Estado español. Vale? E cando a veces se culpa o imperialismo e tal, non, está aquí. Nós somos parte dese imperialismo. Nós somos os que permitimos que os nosos representantes fagan iso. E, polo tanto, estas campañas o que intentan facer é concienciar, elevar a presión política e a presión social, porque sin presión política e sin presión social non poderemos mudar o imaginario que hoxe en día teñen hegemonizado o neoliberalismo e todos estes medios de comunicación que tenden a difuminar o importante. Por lo tanto, estas xornadas que estamos, repito, espallando por toda Galicia, que levarán unha dúcia máis, unha docena máis de localidades, pois o que intentan é iso, facer eclosionar unha conciencia e que logo se divulgue unha verdade que, desde logo, como viches no vídeo, nas afirmacións que nos relatorios que puideches escoitar, pois lógicamente estamos longe de ser un estado de dereito. Quería incidir un pouco nunha cuestión que acaba de decir Romy, que é moi importante. Somos 28 estados, vale? Que teóricamente son democráticos, creo, todos, e escollen por maioría a uns determinados gobernos que aproban ese acordo con Turquía. O sea que está claro onde está o problema, quero decir. E a sociedade civil, se non está de acordo con eso, o que ten que facer, pois evidentemente é mobilizarse e probablemente tamén cambiar a esos gobiernos.
que permiten esas cosas e que firman esos acordos con Turquía, porque aquí Roma outro día fixe unha magnífica declaración institucional, voy a meter un pouco con él, conseguiu que o Parlamento galego fixera unha declaración institucional apoyando refugiados, es decir, que todos os grupos políticos do Parlamento galego apoyaron eso, lo que quiere decir que los parlamentarios galegos do Partido Popular están de acuerdo con todo o que nos decimos aquí, curiosamente, pero los de Madrid no. Entonces, bueno, yo creo que esto hay que reflexionarlo bien, porque necesitamos cambiar eso, y movilizar xente e presionar para evitar isto. A vía, para nós, desde logo, moi clara, é a presión social e a presión política. Non se trata só de axudar, de pobrecitos que mal que están ali. Hai que facer presión política para cambiar eso, porque se non o cambiamos, é mellor que haxa máis médicos que menos médicos, pero o mellor é que non haxa campos e que non haxa esa violación dos dereitos humanos. Para rematar, bueno, dos agradecimentos a todos vos por haber vindo hasta aquí, por prestar atención e por facer conciencia. Moitas grazas á mesa. Unha mesa de luxe para Vigo, ter a esta xente que nos representan. Para rematar, tamén quería facer mención dos próximos actos que vamos a tener, que vai a facer Esquerra Unida Vigo, que son dous actos ben importantes. Unha é por o 85 aniversario da Segunda República, e vamos facer na nosa sede un visionado dun vídeo falando das visións pedagóxicas da Segunda República, que vai ser o mércoles que ven ás 8:15 da tarde, na nosa sede, ali na Porta do Sol. Animamos a todo o mundo que o día 14 vai a manifestación convocada pola Asamblea Republicana. É importante tamén saber que o día 22, pola tarde, na sala de conferencias de Casanova, bueno, agora Banca, vai vir Marina Albiol, a nosa diputada, que nos va a falar, bueno, vamos a entrar en debate, tamén vai estar Rubén, vai presentar a Evasolla, un debate sobre o tipo, ¿no? A información directa de persoas que están no Parlamento Europeo tendo información directa sobre este tratado de libre comercio, entre comillas, entre la Unión Europea y Estados Unidos. Bueno, muchas gracias.